Estamos aquí reunidas porque a Comisión de Acción Feminista do Bloque Nacionalista Galego en Cataluña quiso celebrar esta xornada incidindo na necesidade de reivindicar que aínda queda moita loita que gañar para garantir a igualdade das persoas e acabar co patriarcado. Por iso, queremos aproveitar este día para denunciarnos ese machismo cotidiano, que día a día está ao noso redor e que ás veces pasa desapercibido. Os micromachismos, non por ser micro, son menos importantes. Conforman unha lacra que veñen confirmar, máis os tropos xeracionais, que segue a haber discriminación e un trato injusto cara ás mulleres, sinxelamente polo feito de ser iso, mulleres. Como podedes escoitar, este acto está pensado dende a nosa lingua nai, o galego. Creemos que como cidadás de Cataluña, esta nosa lingua tamén forma parte da súa realidade. O feminismo no noso país non só se pode entender desde unha perspectiva meramente reivindicativa. A historia moderna da Galiza botou na andar unha muller, Rosalía de Castro, delimitando un compromiso polo que aínda transitamos, como sinalou a escritora María Pilar García Negro. O feminismo ilustrado é sempre socializado, o amor é a defensa fervoada da Galiza, o compromiso radical coas súas clases populares. A fórmula magistral da escritora alimentábase destes mandatos. Ben, inicialmente, para denunciarnos eses micromachismos que seguen máis vivos que nunca en pleno século XXI, no mal chamado Primeiro Mundo, Peixos Peixeras Teatra representará nos diferentes momentos onde son máis que visíveis esas accións que nos discriminan e ofenden polo feito de sermos mulleres. Seguidamente, pasaremos a debater sobre a realidade dos micromachismos coas nosas estimáveis convidadas, que dedican unha boa parte do seu tempo ao activismo feminista. Peixos Peixeras. O coidado dos nenos, adultos maiores ou calquera outra persoa a cargo da parella é normalmente unha tarefa asignada, en boa medida ou en toda, ás donas. Isto é froito da perpetuación do paradigma de que é ela quen se encarga do coidado da casa e os nenos e é o que provee a familia. Se ben isto está trocando de xeito moi paulatino, aínda nos acadou a corresponsabilidade lóxica despois da normalización do acceso da muller ao traballo hai moitas décadas. Hola, que tal foi o día? Ben, agotador. O final de mes sempre é un caos na tenda, xo sabes. Xa, é moi mala época. Eu tamén estou agotada e teño un montón de exames por correxir. Mañá temos a avaliación. Non fixeches a comida? Non, é que acabo de chegar e quería sentarme un momentito. Bueno, preparo algo rapidamente. Boto xo no mano? Sí, podes ir poñendo a mesa. Nos estaremos quietos. Ana vais a enfadar con os socios algo do salón. Deixa de me xogar. Vou avisar a mamá e un desvelo. Calade dunha vez que quero ver a tele. Calade, non vedes que estou intentando descansar? Que pasa aquí? Atende os teus fillos, son insoportables. Tamén son os teus fillos, a ver que neo insoportable aquí. Marcos, Daniela, vide de buxar a cociña e non molestedes máis ao vosso pai. Os roles de xénero identifícanse con certa facilidade en eidos como o laboral, e nas situacións máis informais, inclusive cando a realidade vai de fronte contra estes estereotipos. Un dos casos máis paradigmáticos é o da ciencia, no que a excepción dos postos de maior responsabilidade, aínda ocupados por homes, a muller converteuse en boa parte dos eidos no xénero maioritario, a pesar do cal continúa a entenderse como unha dedicación só accesível aos homes. Boas noites, rapatas. Besos.
Vexo que xa empezasteis a beber sin min. Este é Lucas, un colega que veu visitarme. Lucas, estas son Lara, Sandra e Marta. Hola, encantada. Sandra. Vou pedir a barra. Un licor café, verdade, Lucas? Vos queredes algo? No, queremos nada. Bueno, Lucas, xa sabemos que che gusta o licor café, pero aparte diso, contanos algo. De que coñeces a Pedro? Bueno, pois, coñecémonos no INSTI. Logo volveu para cá, e eu quedei ali estudando enxeñería naval. Así que enxeñeiro. Que tal? Bueno, intentando terminar o último curso. Ui, dilo como se realmente te teñes de gostando. A ver, fácil non é. Ti moito falas, pero a que te dedicas? Seguro que adiviño. Xornalismo. Enfermería. Menudo topicazo, non? Según ti, ela será enfermeira, eu peruqueira e Sandra seguramente ama de casa. Pero ti de onde saíxe? Eu que dixen? Pois para que os saibas, aquí a rapaza que te fala xa acabou a carreira de químicas e traballa no laboratorio dunha empresa farmacéutica. Eu curso o último ano de enxeñería aeronáutica, non sei que opinarás, pero tamén xe é difícil de sacar, máis ou menos como enxeñería naval. E aquí Lara rematou matemáticas. Seguro que podemos botarche unha man si tanto problema tens a probar o último curso. Bueno, venga, saúde. Os roles de xénero con respecto ás capacidades e aptitudes de cada quen ten unha expresión clara nos elementos tecnolóxicos máis novos, nos que polo estereotipo de orientación laboral no que elas enmarcanse dentro das profesións de menor cualificación ou desenvolvemento técnico, se presupón que só eles poden ser quen de valorar e entender o que supón algo tan común como un ordenador. Boas tardes. Hola, boas tardes. Podo axudar? Boas tardes, estamos buscando un novo portátil. Sí, claro, algo en especial. Sí, en fin, unha boa relación calidade-prezo, por suposto. Sí, está ben, supoño que podo axudar. Para que sería o ordenador? Imaxes, son, documentos, traballo... Principalmente queremos lograr videoxogos, verdade? Claro, busco un ordenador con un procesador de 4 núcleos a poder ser, unha boa gráfica, por suposto. Sí, creo que podo axudar. Este que temos aquí, por exemplo, está moi ben de prezo e está pensado especialmente para os afeccionados aos videoxogos. Ya, pero esta gráfica precisa alimentador, preferimos gastar algo máis e atopar un ordenador mellor. Tamén preferiría algo flexible, que acepte ampliación de potencia no futuro. Algo para xogar e durar. Para quen é o ordenador? É para os dous, pero ela é a que sabe de ordenadores, creo que queda claro. Xa. Él solamente quere xogar, pero pouco entende de procesadores ou gráficas. Bueno, ben, pois se buscades un equipo con tanta potencia e versatilidade, seguidme por aquí que temos un modelo novo que é unha pasada.